Mi DNI, como usalo? Agora que xa tes no teu móvil a app Mi DNI, como se usa? O primeiro é acceder á aplicación. Terás que desbloqueala co teu contrasinal ou, se así o definiches ao activala, mediante a biometría coa túa imaxe facial ou a túa pegada dactilar. A túa foto e os teus datos aparecerán en pantalla. Baixando nela poderás velos completos. Por motivos de seguridade, os teus datos só permanecerán en pantalla un tempo limitado e nunca quedarán almacenados no teu dispositivo. Grazas á aplicación tamén poderás verificar o DNI no móvil doutras persoas. Se queres mostrar a outra persoa os teus datos, deberás pulsar o botón Mostrar o meu DNI e irás a unha nova pantalla con 3 opcións: DNI Idade, DNI Simple e DNI Completo. Cada unha cun propósito diferente, que elixirás en función dos datos que desexes compartir. Se elixes DNI Idade, xerarase un código QR que acredita se és maior de idade, incluindo únicamente a túa foto. A opción DNI Simple xerará outro código QR máis detallado, con datos como a túa foto, nome completo, data de nacemento, sexo e data de validez do DNI. A terceira e última opción, Mostrar DNI Completo, avísanos antes de xerar o correspondente código QR de que imos compartir todos os datos do DNI. Pulsamos en Mostrar QR para facelo. Neste caso, como se dixo, compartimos o noso DNI completo. Xa podemos acreditar a nosa identidade con Mi DNI, por exemplo, para acceder a unha discoteca, abrir unha conta, facer unha compra ou realizar calquera transacción. Nos 3 casos, o código QR xerado aparecerá en pantalla uns segundos e únicamente será válido durante ese período de tempo. Policía Nacional garante que os datos son auténticos. Para comprobar a nosa identidade, lerase temporalmente o código QR xerado no noso teléfono móvil usando a app Mi DNI, como cando escaneas a carta dun restaurante. A verificación do QR acredita que os datos son auténticos. Estes datos non se almacenan e só permanecen uns segundos en pantalla. Non pode ser máis fácil nin máis dinámico. E lembra, se queres saber máis, podes entrar na web www.midni.gov.es. Policía Nacional, comprometidos contigo.